Nestes momentos tan complicados para a hostalería, o Concello de Ribeira segue a lanzar accións promocionais en apoio do sector. A última é a campaña Lévame contigo Cociña de Ribeira, na que repartirán 2.000 envases de comida para levar entre os locais de ocio e restauración do municipio. Foron a cantidad de 2.000 envases os que están feitos ata o momento. Aproximadamente dan como para unha ración, levan uns 750 mililitros, que esperamos que sexan de éxito e que o gallá se poidan repartir todos canto antes. Eso sería un moi bo sinal, e un sinal de que, a pesar da situación que temos, que se está traballando nunha línea medianamente boa para a situación actual, non? Os interesados en solicitalos poden facelo a partir do martes no local da Asociación de Empresarios. Non vai dirixido únicamente a asociados, senón que tamén poderán solicitalo aqueles bares e restaurantes que non estean adheridos á asociación. A asociación sigue igual co compromiso que asumeu a principios do ano co Plan Reactiva, en dar cobertura, por suposto, a todos os asociados e aos que non son socios. Aquí estamos para que veñan a recoller os tuppers a disposición de todos eles. O custo dos envases foi asumido íntegramente polo Concello de Ribeira.